os animais e o lugar onde viven. Ola, nenos e nenas. Hoxe imos aprender sobre os hábitats dos animais. Algúns animais viven en hábitats terrestres. A familia dos leóns vive na sabana. A dos osos pardos vive no bosque. Os camelos viven no deserto. E os osos pandas viven naqueles bosques onde hai bambú. Hai outros animais que viven en hábitats acuáticos. Os peixes viven no océano. Os golfiños viven no mar. As ras viven nas charcas. E os cocodrilos viven nos ríos. Os animais teñen adaptacións especiais para sobrevivir nos seus hábitats. Os camaleóns cambian de cor nas árbores. E os peixes tropicais camúflanse entre os corais. Como vedes, os animais viven en hábitats diferentes e teñen adaptacións únicas. Que outras adaptacións coñecedes?